É momento de botar a mirada cara atrás e dar grazas a Deus e os demais polo vivido e compartido. Foi extraordinario. Preparámonos para un novo Nadal. Xesús ven unha vez máis ao noso encontro. Faino con tenrura, con humildade, cunha promesa que non caduca, a esperanza. Xesús chámanos a ser portadores de luz en medio da escuridade, que este Advento e este Nadal, en cada aula, en cada recreo, en cada actividade, poidan atoparnos cos ollos abertos, o corazón disposto e as mans estendidas, para sementar pequenos xestos que iluminen o mundo. En decembro finalizámolo 2025 e o ano xubilar da esperanza. Este convidounos a mirar cara adiante con confianza, a non perder a fe, incluso nos momentos difíciles. E o Nadal é a máxima expresión desa esperanza, e a certeza de que Deus cumpre as súas promesas, de que sempre está connosco. É unha esperanza que ilumina a nosa historia. Protagonistas de la historia. Acogerla, vivirla, regalarla.